O 27 de febreiro de 1976 proclamouse a República Árabe Saharaui Democrática. Hoxe cúmprense 50 anos da fundación do Estado Saharaui, tras a fundación da Fronte Polisario o 10 de maio de 1973. Tendo en conta o contexto de ocupación que enfronta o pobo do Sáhara Occidental desde 1975, compre resaltar que o Estado Saharaui se consolidou no exilio. Deste xeito, durante estas décadas, afrontou retos comuns ao conxunto das nacións á verxa ocupación marroquí. Supuxo a afirmación inequívoca da vontade do pobo do Sáhara Occidental de exercer de maneira plena a soberanía que por dereito lle corresponde sobre o territorio do Sáhara Occidental, tal como recoñeceu o Tribunal de Xustiza da Unión Europea, entre outras nas súas sentenzas do 4 de outubro de 2024. Así mesmo, nestas 5 décadas foron numerosos os logros no ámbito diplomático, político, social e humanitario. A título exemplificativo, Arras foi membro fundador da Unión Africana e segue sendo membro activo da Organización Continental. Desde un punto de vista social, conseguiu controlar a propagación da COVID-19. En materia educativa, Arras ten unha das maiores taxas de alfabetización de África. Mas tamén a protección, promoción e a defensa dos dereitos humanos é unha prioridade establecida desde a súa proclamación. Ao tempo, mantén relacións diplomáticas con máis de 80 países, nos que ten representación. Ademais, Arras supuxo un elemento decisivo na resistencia do pobo do Sáhara Occidental para exercer de maneira efectiva o seu dereito á autodeterminación e á independencia. Por todo o anterior, recoñecemos e reafirmamos o dereito á resistencia do pobo do Sáhara Occidental para exercer de maneira efectiva o seu dereito á autodeterminación e á independencia, co liderado indiscutível da Fronte Polisario como o seu único representante lexítimo. A soberanía do pobo saharaui sobre os seus recursos naturais, que están a ser expoliados de maneira ilegal coa cooperación necesaria da Unión Europea, pese a inequívoca xurisprudencia sentada polo Tribunal de Xustiza da Unión Europea. E, ademais, o noso apoio e solidariedade coa República Árabe Saharaui Democrática e a celebración dos logros acadados en materia política, social e diplomática pese os enormes retos que afronta. Denunciamos a ocupación ilegal do territorio do Sáhara Occidental por parte de Marrocos, o expolio de recursos naturais do Sáhara Occidental e a negativa do Estado español a asumir as responsabilidades legais que lle corresponden, tendo en conta a súa condición de potencia administradora do territorio. Exiximos a liberación inmediata dos presos políticos saharauís, o fin da ocupación marroquí no territorio do Sáhara Occidental, o cumprimento de España das súas obrigas como potencia administradora, coadyuvando así a descolonización do territorio, e, por último, a celebración dun referendo que permita ao pobo do Sáhara Occidental exercer de maneira efectiva o seu dereito inalienável á autodeterminación e á independencia, no marco dun proceso político desenvolvido baixo o liderado das Nacións Unidas. Que viva o Sáhara libre! ¡Viva!